Agora vamos a explicar un pouquiño cal é o proceso. Vamos a descascar o piñeiro, que se chama derroñar. Vamos a usar unha altura máis ou menos de 80 centímetros de alto. O primeiro ano fais unha entalladura. E despois o proceso de 5 anos, pois, sería unha cara. De acordo? Aquí vamos chegando ao piñeiro, vamos encontrando o cambio, entonces xa vai sendo señal de que estamos cerca do noso propósito, de acordo? Agora vamos a meterlle o pote para recoller a resina e vamos a utilizar a media luna, chamaña media luna, para meter unha grapa, de acordo? Entonces vamos dar uns pequenos toques para dentro. Este é a grapa que se utiliza para que caia aquí a resina e vai para o pote. E o que facemos é introducirla aquí, usar a medida que se usa en Castilla e León, que son 12 centímetros. Usamos unha man para dirigir o marcador e con outra pois tiramos para arriba. Cando escurre de arriba, das incisións que facemos, pois vai caindo para o pote. E neste traballo que fixemos, se o deixamos así 4 días, pois vai nos caer resina para os potes. Cando vemos que temos unha masa xa con potes bastante cheos, o que facemos é recoller. E iso faise sobre 2 veces ao ano? Entre 2 e 3 veces ao ano. E botamos aquí no escorridor, aquí damos 2 voltas, quitamos o bote e o bote está limpo. De acordo? Este é o proceso de recollida.